empecé xogando ao fútbol no Trazo, que é así donde vivo. Pois bueno, empezamos así os chavales do meu colegio e tal. Pois moi ben. Íamos, bueno, perdíamos casi sempre, pero se pasaba moi ben. Bueno, chegou aí un momento no que tiña que ir para outro sitio. E aí tiven a chamada do Oroso, que era tamén moi bo club, que daba ao lado da casa, e decidín ir para ali. Pois a ver, nese club durei 8 anos da miña vida, super ben. O último ano que estiven ali puidemos xogar o Campeonato de España, o cal ganamos. Creo que foi o mellor momento da miña vida. O sea, desde ese día creo que non houbo máis así. Pois bueno, destaco ese momento porque paseino moi ben. Pois bueno, despois dese campeonato, pois puideronme chamar moitos equipos, pero claro, a mí interesaba máis quedar así cerca de casa, tal, e pois tiven a chamada do Compos, que era un moi bo equipo. O sea, iba a ser juvenil de primeiro ano en División de Honor, e pois bueno, decidín ir para ali. E xa o director deportivo me dixo: vente facer a pretemporada con primer equipo, tal. Fun sin problema, super ben. O sea, a mellor pretemporada de todas, diría eu. O sea, me cuidaban super ben, me trataban moi ben. Eu super feliz. Despois empezamos a Liga. Bueno, a ver, os resultados non acompañaron moito durante un tempo, pero bueno, a ver, conseguimos levantar así o equipo e lograr a salvación. Despois, o ano seguinte, firmei o contrato. Pois bueno, fixamos o equipo nos juveniles e tivemos a sorte de xogar Copa do Rei contra o Español, que era un equipazo. O sea, nunca xoguei contra un equipo tan bo. Tamén tiven a sorte de poder debutar en segunda ref con primer equipo na Copa do Rei contra o Tenerife, que puiden xogar aí uns minutos. Pois bueno, o seguinte ano pois puiden facer pretemporada con primer equipo, pero durante o ano estiven con juveniles casi sempre. O sea, fun algunha vez convocado, pero podemos facer así boa temporada. Pois bueno, o Estradense chamárame aí para salir cedido nun momento da Liga, pero eu preferín acabar a temporada cos juveniles. O sea, tiña aí amigos de toda a vida e non eran as circunstancias ainda para marchar. Bueno, pois ao acabar a temporada pois tive a sorte de que me volveu a chamar e xa decidín ir para aquí, porque eu vin que fixeron moi boa temporada, falaronme moi ben del, e aparte queda así cerca de casa. Mais ou menos foron das cousas que me atraeron ao equipo.